falar da habilidade de expresar opinións. Se ti es unha persoa que te costa expresarte diante de outra xente, imos ver como podemos empezar a practicar esta habilidade tan importante. O xeito quizás sexa empezando polo máis sinxelo, como sempre, acordádevos que hai que ir pouco a pouco. E aquí, neste caso, o máis sinxelo é empezar cando eu poida expresar unha opinión favorable, unha opinión de acordo ao que se está a dicir. E tamén outro aspecto importante que mo vai facer un poquinho máis doado é facelo en grupos de xente coa que eu me sinta cómoda, como poden ser un grupo de amizades, vale? Entón, tendo en conta estes dous aspectos, podemos empezar, dicindo algo así como, pois sí, eu estou de acordo co que di, pois eu tamén penso igual que a ti, ou penso igual que a ela, pois tamén a min me gustou esa película. Son pequeniñas coletillas que podemos ir introducindo nunha conversa e que, aínda que parece pouca cousa, para nós que temos dificultades á hora de expresarnos, é un reto importante, é un gran logro. E acordádevos que é subir ese primeiro escalonciño que me vai poder axudar a subir os que veñan, vale? Así que non o dubidedes e empezade a practicar xa ese pouco a pouco, que xa veredes que cada vez podemos ir gañando en seguridade. Así que, veña, a practicar.